Continuamos coas proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, por iniciativa de dona Patricia Iglesias Rey e Lara Méndez López, sobre as medidas que o Goberno galego debe adoptar co obxectivo de impulsar as comunidades enerxéticas locais e o autoconsumo compartido. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do señor Xosé Manuel Golpe Acuña, do Bloque Nacionalista Galego, e outra emenda por parte do Grupo Parlamentario Popular por iniciativa de don Rubén Lorenzo Gómez. Para defendela, ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. O Goberno galego non cree e non aposta por todas as potencialidades que teñen as comunidades enerxéticas e o autoconsumo compartido. Lembremos que tamén foi un goberno do PP, ao frente do Goberno de España, M. Rajoy gobernaba, que impuxo o imposto ao sol, esa taxa que penalizaba precisamente que o autoconsumo tiñase que conectar á rede eléctrica e pagar unha taxa. Menos mal que ese imposto, esa carga, foi eliminada por un goberno socialista cando chegamos ao Goberno de España. E nós, as socialistas de Galicia, aquí, na nosa terra, apostamos por democratizar a enerxía tan necesaria como ben público. E hoxe vimos presentar esta iniciativa de comunidades enerxéticas locais e entendo, unha maneira propositiva, útil e creo e espero que se apoie por todos os grupos parlamentarios que temos representación nesta Cámara, porque as socialistas de Galicia sí temos un proxecto riguroso de transición enerxética e queremos tamén que a industria sostible, verde, se desenvolva no noso territorio. Queremos conxugar hoxe dúas palabras máxicas. Por unha parte, o autoconsumo e, por outra, o empoderamento comunitario dos galegos e das galegas. E tamén queremos afastarnos desa confrontación que está aí no Goberno de España, con oposición, evidentemente, que sabemos todos que non é constructiva porque non hai proxecto, pero tamén queremos que se afaste este Goberno de Galicia, que goberna o Partido Popular, pois de facer oposición a oposición, como xamos hoxe na comparecencia do señor Rueda. Queremos que esa forma de falar política evidentemente non sirve para nada e nós queremos que esos frutos desa transición enerxética e comunidades enerxéticas pois se beneficie dunha colaboración institucional e dunha cooperación entre administracións, a central, a autonómica e local, que nestas comunidades enerxéticas local temos un claro exemplo desa cooperación institucional. Como dicía a miña compañeira Elena Espinosa a semana pasada, ser chorimicas non leva a ningures. Evidentemente, non ter ambición renovable e transición enerxética e non ter proxecto enerxético de transición polo parte do Goberno galego tampouco leva a ningún lado. As comunidades enerxéticas teñen unha gran potencialidade, non se lle está sacando o xugo por parte do Goberno galego, explícame, non só no autoconsumo industrial, que é verdad que na Lei de Recursos de Galicia, a Lei 2024, é onde se centra, basicamente, senón tamén temos que sacarlle partido ao autoconsumo enerxético local nos nosos concellos galegos e galegas, que, por certo, como están asfixiados por esa desatención do Goberno galego. E tamén o autoconsumo residencial nos nosos fogares dos galegos e as galegas. Fomentar o autoconsumo en todas estas variantes sí que vai permitir que se baixe a factura da luz. Por certo, que ata de agora o único que permitiu que se baixara a factura da luz foi a excepción ibérica, evidentemente liderado por un goberno de España que despois se emulou en Europa e que, por certo, esa oposición destructiva non apoiou en Europa, que chamaba timo ibérico, lembremos todos, non? Bueno, un exemplo máis de realmente que non hai proxecto e unha oposición destructiva. E que pasa aquí en Galicia? Pois aquí temos maioría absoluta. É verdad, levan 16 anos gobernando e todo, a propaganda e o anuncio invaden todo, absolutamente todo. Pois saliu a señora Lorenzana anunciando non esa comercializadora pública a través da Sociedade de Recursos de Galicia, pública difícil que sexa, porque temos un 30% nese chiringuito de colaboración público-privada, é difícil que sexa pública. E dixo que se iba a baixar a factura a todos os galegos. Logo matizou, non, nos territorios afectados polos parques eólicos. E logo xa se foi desinflando ao final e dicindo, bueno, pois mira, realmente o que vai facer esa comercializadora pública é mediar, colaborar para que se fagan PPAs, es decir, compra de enerxía, ás empresas que Rueda lixa co dediño máxico. Que lixa co dediño máxico. Se plasmou na Lei de Medidas do 25. Eso sí, promotores e dedes o 50% da enerxía que produzco, as empresas que o lixa con ese dediño máxico e a cambio que? Pois podoche autorizar parques eólicos fora de planificación territorial. No plan vixente, ni no futuro que verá
como moito a luz no 2029. Xa é o acabose. Bandazos, improvisacións, inseguridade xurídica e teñen cabreado a todos os actores, veciñanza, territorio, concellos, asociacións ecoloxistas, os promotores da eólica, cabreados a todos os sectores. Pero de medidas para atender a pobreza enerxética, a cuestión territorial, o despoboamento, sobre todo no rural, en Ourense e Lugo, e o complemento autonómico do bono térmico, nada de nada. De eso nada de nada. Nada de nada. Claro que é cuestión de ideoloxías. Creer ou non creer nas potencialidades de autoconsumo compartido, na transición ecolóxica, social, xusta e sostible, e, sobre todo, creer no cambio climático. Un PP que se abraza cada vez máis esa extrema dereita votando conxuntamente Europa e corre o perigo de ser devorado polo abrazo do oso. Nun contexto xeopolítico que é realmente preocupante, non? Donde a loita pola defensa dos dereitos sociais, do diferente, do feminismo, do noso planeta está a ser cuestionado. Cada quen saberá que lado da historia se quere situar, porque o lobo xa saiu da guarida. Por tanto, como digo eu, temos un proxecto riguroso, solvente, de transición enerxética a posta de todas as potencialidades das comunidades enerxéticas ou de autoconsumo, porque somos potencia, evidentemente, de enerxías renovables e os ten que repercutir, evidentemente, ser tangible, tocarse nos galegos e nos galegas. Poñermos un exemplo. Imaginade na vosa comunidade de veciños ou no voso barrio, no polígono industrial onde vivades, que todos eles tiveran como obxectivo beneficiarse da produción de mesmas instalacións de xeración eléctrica, biomasa, parques eólicos, paneis solares, outras medidas situadas na contorna da devandita comunidade. A cousa cambiaría, porque as potencialidades das comunidades enerxéticas son moitas. Podes producir enerxía, consumir, almacenar, compartir, incluso vender o excedente. É un exemplo de autoconsumo e permitiría baixar así o recibo da luz e, sobre todo, as persoas máis vulnerables. Sería unha medida de loita contra a pobreza enerxética. Evitaría a dependencia das grandes enerxéticas, faría máis competitivas as nosas empresas. Os beneficios industriais, evidentemente, son incuestionables porque se potencian nas comunidades as fontes de enerxías renovables. E, finalmente, os beneficios sociais, non? O empoderamento da veciñanza do que falaba ao principio, a creación de emprego local, de pymes, de empresas, reinversión dos beneficios en actividades e aspectos que interesan a comunidade, locais sociais, medidas de conciliacións, piscinas con paneis solares, deportes, espacios deportivos, hortos colectivos. E agora pensade, por un intre, se a Xunta dá exemplo nesto das comunidades enerxéticas no autoconsumo, cantos edificios públicos da Xunta, as de sede, hospitais, colexios, residencias públicas, hai poucas, iso é verdad. Cantos edificios da Xunta de Galicia apostan por un autoconsumo público? Moi poucos. Moi poucos. E non só axudaría a mellorar a eficiencia enerxética dos edificios, permitiría rebaixar a factura da rede de distribución eléctrica, o que paga a Xunta por toda esa electricidade, 323 millóns se redesca. Permitiría o autoconsumo público enerxético reducir esa factura, que son cartos, como dicía o señor Rueda, dos galegos e das galegas, non da Xunta de Galicia. Permitiría tamén promover, que se está facendo por parte do Goberno de España con proxectos pilotos, autoconsumo colectivo de carácter social na vivenda pública que se construa, é verdad que vamos ver dentro de 5 anos, esa vivenda non especulativa de construción únicamente eso, pero tamén permitiría no aluguer social e ningunha destas medidas se están implementando. Por tanto, non se están sacando todas as potencialidades que teñen as comunidades enerxéticas. En definitiva, as socialistas de Galicia témolo claro, queremos que o Goberno galego goberne, xestione, falaba tamén o seu señor Rueda, adopte unha posición valiente, activa, e se implique. Queremos que lidere a creación das comunidades enerxéticas, que acompañe en todo o proceso, non só con subvencións, digamos, de asesoramento técnico, OTCs, oficinas de transformación comunitaria, das subvencións que saca o INEGA, non. Ten que estar financiando desde o principio ao fin, porque esas oficinas teñen que estar en funcionamento, ser operativas e activas. E os concellos, como dicía, xa están moi asfixiados. En definitiva, queremos sacarlle toda a potencialidade que relatamos. Queremos unha maior participación da cidadanía no sector enerxético, que é crucial para o cambio. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Iglesias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor Golpe Acuña.
Grazas, Presidenta. Bo día, señorías. Antes de empezar a falar do tema, permítanme lembrarlles o que pasou neste país o pasado domingo, fai 3 días, onde milleiros de persoas saíron no enésimo exercicio de dignidade ás rúas, a encher prazas, a manifestarse contra o modelo enerxético da Xunta do Partido Popular e berrar ben alto eólica así non. Ben isto ao fío porque nese manifesto que se leu en todas esas concentracións, aparte de denunciar o abandono e o expolio enerxético que promociona a Xunta do Partido Popular, tamén se demandaba o fomento da enerxía social, o fomento das comunidades enerxéticas e autoconsumo compartido. Por iso é máis que caído falar hoxe destes instrumentos de empoderamento da cidadanía. E por iso tamén nos congratulamos de que o Partido Socialista achegue con esta iniciativa aos postulados enerxéticos do Bloque Nacionalista Galego e abandone vellas ocurrencias como a de dotar con fondos públicos a repotenciación de parques eólicos. Pero se falamos de comunidades enerxéticas, se falamos de autoconsumo, compre facer unha fotografía que nos devolva cal é o estado de todo isto no noso país logo de case 5 anos de vixencia do Real Decreto que regula o sistema de autoconsumo, logo de case 3 anos onde se recoñece a figura das comunidades enerxéticas de enerxía renovable na lei básica do sector eléctrico. E se saímos aí fora a facer esa fotografía, pois o panorama que nos atopamos é unha fotografía pouco nítida ou borrosa. O noso país, Galiza, está a cola de todas as autonomías en calquer dato absoluto ou relativo. En número de instalacións de autoconsumo, en potencia instalada de autoconsumo, en número de comunidades enerxéticas, en iniciativas promocionadas, non hai nada. Isto é un páramo. E a que se debe? Ben, pois isto non se debe máis que unha ausencia de políticas públicas da Xunta de Galiza do Partido Popular. E permítame que autocorrixa, ausencia de políticas públicas en promoción de comunidades enerxéticas de base social. Porque se vamos a lei de beneficios, aí atopamos que utilizan as comunidades enerxéticas para facer un greenwashing, para facer un lavado de cara das empresas promotoras dos proxectos de enerxía, parques eólicos ou hidráulicas. Con esa cesión desa porcentaxe, esa futura empresa, todo é futurible. Todo isto é o que lexislou nos últimos anos a Xunta de Galiza a respecto das comunidades enerxéticas, é dicir, nada. A respecto do autoconsumo, nada. Ben, e cando falamos destas iniciativas de comunidades enerxéticas, sobre todo, estamos falando de cidadanía autoorganizada, cidadanía que xunta esforzos para sacar adiante unha iniciativa que lles permita rachar, que lles permita cortar ese nó que os ata co oligopolio enerxético. E permítame utilizar esta tribuna, permítame utilizar este altofalante do que dispoñemos aquí para recoñecer o esforzo, para recoñecer o traballo destas persoas, destes homes, destas mulleres que voluntariamente, de xeito altruísta, ceden o seu tempo libre para sacar adiante este tipo de proxectos. Vai dende aquí o recoñecemento a ese traballo por parte do Bloque Nacionalista Galego. Pero se algún día a Xunta ten a iniciativa de lexislar en favor de todo este tipo de iniciativas, se algún día se lles ocorre poñerse a traballar, permítame que lles dé algunhas ideas de por onde ir empezando. O primeiro que precisamos é dinamizar. Dinamizar quere dicir crear conciencia, crear necesidade de participación de todos os estratos sociais de forma activa dentro dos proxectos de enerxía comunitaria, de comunidades enerxéticas. E para isto fai falta formación. Precisamos formar a cidadanía galega en materia enerxética, que teña moito máis coñecemento. Tamén é certo que necesita un acompañamento, todos esos grupos promotores, todas as persoas que botan peso ao camiño para poñer en marcha unha comunidade enerxética, precisan dun acompañamento técnico. Non estou falando de parte de enxeñaría, senón estou falando de que necesitan certo coñecemento para tomar as mellores decisións para que o seu proxecto, a súa comunidade, sea viable técnica e económicamente. E sen abandonar a parte técnica, tamén é preciso garantir que os proxectos das comunidades enerxéticas se conecten á rede eléctrica en tempo e forma. Son moitos os atrancos que as empresas distribuidoras poñen a estes tipos de proxectos de enerxía social, son moitos os proxectos que agardan meses en conectarse, sen que exista máis xustificación que a falta de dilixencia das empresas distribuidoras. E aquí as competencias son da Xunta de Galiza.
aquí o Estado non ten nada que ver, a competencia en distribución eléctrica e en xeración é da Xunta de Galiza. E falando de empresas de electricidade, falando de empresas distribuidoras, non podemos pasar por alto a calidade de suministro eléctrica. Calidade que é clave para o desenrolo deste tipo de proxectos. É clave para o autoconsumo. É clave para a electrificación da mobilidade. Pero en moitas zonas do noso país isto é unha utopía. Temos unha rede eléctrica que a miúdo presenta microcortes, que presenta parámetros fora de rango, fora de normativa, que a miúdo sufre cortes de horas e mesmo de días. E non pensen vostedes que isto pasa nesas aldeas remotas da montaña onde van vostedes facerse a foto en período electoral ca chaquetilla da Xunta de Galiza. Isto pasa en calquer sitio do noso país, pasa no longo e ancho do noso país, e sirve para ilustralo unha nota da Voz de Galicia, do diario A Voz de Galicia, do pasado día 6, onde dice aquí que 50 familias do Concello de Narón sufren cortes eléctricos cada 2 por 3 dende fai máis de 10 anos. Isto é o Concello de Narón. É o primer cinto urbano da cidade de Ferrol. E isto é máis común do que parece. Isto pasa ao longo e ancho do noso país todos os días. Teñen moito que facer en materia de distribución eléctrica. Pero como non, tamén está o reto da parte económica. Dende logo que as comunidades enerxéticas son un elemento clave para a descarbonización, son un elemento clave para o empoderamento enerxético, pero a festa hai que pagala. E cando falamos da parte económica, coido que debemos poñer o foco sobre todo nesas familias que viven dunha pensión. E aquí tamén compre sinalar que somos Galiza e a penúltima comunidade do Estado onde temos a pensión media máis baixa é Ourense e Lugo, por esta orden, as provincias que a pensión máis baixa. Por tanto, necesitamos ferramentas que non deixen esta xente atrás, que permitan que todas estas persoas que están en risco de pobreza, e recordes que temos o 25,5% da poboación en risco de pobreza e exclusión social, precisamos deseñar ferramentas para que esta xente participe en igualdade de condicións dentro das comunidades enerxéticas, que les permita exercitar medidas tan revolucionarias como prender a calefacción cando fai frío. Algo tan revolucionario como cociñar 7 días á semana. Como ben traballo non lles vai faltar, o que fai falta é vontade política. Señorías do Partido Socialista, emendamos a súa iniciativa en 2 aspectos. O primeiro é pedir que nesa colaboración que vostedes demandan da Xunta, pois que colaboren tamén cas oficinas de transición comunitaria recentemente creadas, creo que temos 4 no país se non me fallan os datos, unha delas no Concello do Rosal, onde goberna o Bloque Nacionalista Galego, por certo. E o segundo aspecto que emendamos é que dentro do Goberno Central se teña ben modificar o radio de aplicación do autoconsumo compartido a través de rede, que actualmente están 2 kilómetros, que anda por enriba da coberta, pois que nos equiparen cos veciños portugueses con 4 kilómetros ou incluso un poquinho máis aló como o Estado francés que está incluso en 10 kilómetros. Agardamos que teñan ben aceptar estas achegas. Xa para rematar, pois eu creo que hoxe temos unha boa oportunidade de abandonar esta senda autodestructiva na materia enerxética a que nos ten abocado o Goberno da Xunta de Galiza do Partido Popular e fomentar este tipo de ferramentas de participación social que nos igualan a todos, pero por un lado abaixo. Moitas gracias, senador. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra o señor Lorenzo. Moi bo día a todos, grazas, presidenta. Bueno, quero comezar esta intervención dicindo que claramente dende o Grupo Popular compartimos plenamente os beneficios e vantaxes das comunidades enerxéticas e iso non se debe poñer en dúbida. Tanto compartimos que o programa electoral que presentábamos hai un ano contemplaba este impulso a estas figuras que permiten acadar un aforro enerxético á cidadanía, que, por outra banda, está a amosar cada vez máis interese por este tipo de iniciativas comunitarias. Eu agradezcolle, señor Golpe, a didáctica coa que nos fala, porque constame, eu estive nunha charla que vostede fixo no meu concello,
Constame que vostede sabe do que está a falar en este caso. Eu apelo ao consenso e ao entendemento e esperemos que podamos avanzar en esta iniciativa. Pero non só nos temos que fixar no aforro económico, que é obvio, non? Sino que tamén debemos de seguir avanzando na transición enerxética cara a un modelo descarbonizado e digitalizado, polo que compre seguir avanzando nunha maior presenza de enerxías renovables en ese mix enerxético e facer un maior esforzo neses obxectivos de descarbonización a través tanto da autosuficiencia enerxética como do aforro enerxético. E a Xunta de Galicia leva anos traballando para acompañar tanto a cidadanía como aos diversos promotores que queren implantar os seus proxectos na nosa comunidade autónoma e faino tramitando os proxectos en tempo e forma e outorgando todos os permisos necesarios para poder xerar un autoconsumo. Tamén concedendo axudas que fan máis sinxela esta transición ás familias, ás empresas, ás entidades en ánimo de lucro ou ao propio sector público, algo que semella descoñecer o PSDG vista a súa iniciativa. Pero tamén se está a cometer investimentos en autoconsumo nos edificios administrativos ou en centros educativos que dependen da administración autonómica. Estaremos de acordo, señorías, en que a normativa ten que evolucionar. E tamén estaremos de acordo, inda que ao mellor non é así, que é o propio Goberno Central o que ten pendente dende hai case 2 anos aprobar un proxecto de Real Decreto polo que se desenvolven as figuras desas comunidades de enerxías renovables e as comunidades cidadás de enerxía. Pero chama a atención cando lemos este tipo de titulares. El PSOE propone obligar por ley a las empresas renovables a ceder el 20% de sus parques eólicos y solares a vecinos y ayuntamientos. Dame a min o cheiro de que aquí temos a verdadeira motivación pola que vostedes presentan esta iniciativa hoxe aquí. Non será, señora Iglesias, que vostedes tratan de xustificar a decisión de que o Partido Socialista en Madrid propoña por lei ás empresas renovables ceder unha parte da titularidade dos seus parques eólicos e fotovoltaicos? É certo que hai outras comunidades autónomas que xa regularon nas súas normas outras obrigas que pretenden determinar a titularidade do proxecto enerxético ofrecendo un 20% da propiedade do mesmo. Algúnas destas comunidades, por exemplo, a Comunidade Valenciana, promoven esa participación local, pero dun xeito voluntario. Porén, outras exíxeno con carácter obrigatorio baixo determinadas circunstancias, por exemplo, Cataluña, País Vasco, Illas Baleares ou as Illas Canarias. Incluso podemos atopar o caso extremo de Navarra, que establece ese carácter obrigatorio de ofrecer a propiedade do proxecto para o 51%. É dicir, obriga a un promotor privado a poder perder a posibilidade de ter a maioría sobre o seu propio proxecto. E agora, esta actuación pretende implantala o goberno de Pedro Sánchez de xeito xenérico. Non deixa de ser paradóxico, señora Iglesias, que vostedes criticasen a medida de obrigar a repotenciar os parques antigos en Galicia e ata solicitaron, como ben lle recordaba o señor Golpe, axudas para os promotores, posicionándose ao carón dos promotores fronte aos intereses dos galegos e das galegas. Imos ter razón, eu e máis o señor Golpe, cando decimos que o seu discurso cada vez é máis próximo. Polo tanto, debido á desconfianza que nos xeneran as novas que chegan dende o Goberno Central, pedimos na nosa enmenda que se inclúa no punto 1 da súa proposta a palabra voluntaria no que refire á participación da cidadanía nas comunidades enerxéticas locais. Unha vez máis, señora Iglesias, véxome na obriga de recordarlle que vostede forma parte das filas socialistas. E tamén lle lembro que os socialistas levan gobernando, gobernando é un decir, 6 anos o noso país. E ven vostede, unha vez máis, a solicitarlle á Xunta de Galicia que faga o que xa está a facer. Mentres o seu goberno en Madrid ten ese Real Decreto ao que me refería nun caixón dende abril do ano 2023, case
2 anos, señora Iglesias. Pero claro, o problema é que vostedes están ata a outras cousas. Teñen ata 6 ministerios traballando para atopar o xeito de contentar ao fuxido Puigdemont. Vostedes sábeno. Resulta fundamental dotar dun marco legislativo claro ás comunidades enerxéticas. E para iso é importante a aprobación desta norma, pero sempre tendo en conta as aportacións que se fagan dende as comunidades autónomas. Galicia xa fixo chegar en tempo e forma as alegacións a este decreto que, repito, leva case 2 anos no caixón dos socialistas. Unha norma que nos aportaría un marco legislativo común e que tamén debería contemplar un rexistro de comunidades enerxéticas compartido para todo o territorio español, pero dun xeito coordinado coas comunidades autónomas, porque senón cada comunidade faría o seu xeito. De aí que nos propoñamos na nosa emenda incluir no seu punto 2 que esa plataforma se faga dun xeito coordinado coas comunidades e que sexa única en todo o territorio español. Se falamos das comunidades enerxéticas, a normativa neste eido ten que evolucionar. De feito, vimos de ver como houve unha clara evolución na normativa relacionada co autoconsumo, democratizando a súa implantación, pero neste asunto o Goberno do Estado está a legislar tarde, mal e a rastro. Sonalle esa expresión, señora Iglesias. Sempre tras outros países e sempre vai tarde. No Real Decreto do ano 2019, a distancia de xeración e consumo non podía ser superior aos 500 metros e despois aumentou ata os 2000 sen que haxa ningún tipo de impedimento técnico ou legal que motive que non se amplíe incluso ata os 20 kilómetros como se está a facer en Francia. Solicitan vostedes recursos a través dunha liña de axudas para as comunidades enerxéticas. Quero informarlle, señora Iglesias, que actualmente o Goberno galego xa vai pola 3ª convocatoria de axudas do INEGA para comunidades enerxéticas. E informolle tamén que entre os conceptos subvencionables están os que vostedes reclaman. Polo tanto, o que solicitan no punto 3 xa está incluído. Esta convocatoria, ademais, está a ser moi demandada e complementa as axudas do IDAE, que non estaría de máis que se nos informase ás comunidades autónomas por parte dese organismo estatal. En consecuencia, dígolle que se sacaban esas convocatorias no ano 23 e que tamén haberá unha nova edición para o ano 2025 debido a ese éxito. Xa vou rematando, Presidenta, e quero dicirlle, señora Iglesias, que coa intención de apoiar a súa iniciativa, como dixen ao principio da miña intervención, compartimos plenamente os beneficios e vantaxes das comunidades enerxéticas. O que non podemos obviar é que a Xunta xa está a apoiar o que o Grupo Parlamentario Socialista demanda e hoxe semella descoñecer. E como non pode ser de outro xeito, insistimos en que se traballe de xeito coordinado coas liñas de axuda que se convocan dende a Administración estatal. E como non podemos aceptar, señora Iglesias, que trasladen vostedes á Xunta a responsabilidade de falta de diligencia do Goberno estatal neste asunto, e como eu non me dou por vencido, esperando que vostede vaia máis alá do discurso cando fala aquí de consenso e diálogo, presentámoslle unha vez máis unha emenda que creo que quedou perfectamente xustificada nesta miña intervención e que, de ser aceptada, evidentemente, cotaría co voto favorable do grupo maioritario da Cámara. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Lorenzo. Quenda do Grupo Mixto, señor Ojea. Gracias, Presidenta. Bueno, parece que hai acordo unánime nas bondades desta clase de comunidades enerxéticas. Efectivamente, é obvio que potencian pois a maior sostibilidade ecolóxica, que supón un aforro para as familias e para os consumidores, que supón unha menor dependencia dos oligopolios enerxéticos. Eu mesmo me atrevería a decir que supón un incremento no grado de responsabilidade no consumo enerxético, porque cando
unha comunidade pois coñece o intríngules desde a fabricación hasta o seu consumo e digamos que fai un pouco seu tamén pois todo o proceso, pois hasta se incrementa o grado de responsabilidade no uso desa enerxía. Efectivamente, debe potenciarse pois esta clase de consumo porque eu entendo que é o futuro inmediato ou xa o presente, que a medida que se incremente a sensibilidade cara ao respeto e a sostenibilidade do medio ambiente e, lóxicamente, tamén farán falta apoios da administración e tamén, como dicía tamén o portavoz do BNG, pois información técnica pois para que non se den pois digamos desaxustes, falaba dos posibles desaxustos en rangos me imagino que de voltaxe, de frecuencia, de amperaxe das instalacións para que non se produzcan accidentes, para que non se produzcan daños nos aparatos electrodomésticos, que a comunidade sexa tamén ao mesmo tempo sociable, que non aparezcan tipos de conflitos que a veces aparecen cando hai algún tipo de xestión comunitaria de algún recurso. Bueno, efectivamente, nós tamén apoiaremos esta proposta do Partido Socialista e tamén parecenos bastante caídas a meirande parte, senón a totalidade das propostas, das emendas bastante razonables por parte dos diferentes grupos. Efectivamente, este é o futuro e dun xeito ou outro, pois hai que ir dependendo cada vez menos deses oligopolios e incrementando o grado de descarbonización e de medidas que nos fagan cada vez o impacto do ser humano no medio ambiente menor, non? Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Ojea. Ten novamente a palabra a señora Iglesias para o peche. Grazas, presidenta. Señor Lorenzo, falaba de legislacións autonómicas da Navarra, da Vasca, da Catalana, de cesión de enerxía, pero esqueceu unha palabra, creo que a dixo, teño que despois ver o vídeo, falaba de cesión de enerxía a veciños e concellos. Veciños e concellos, é dicir, para autoconsumo compartido social. Pero aquí, na Lei de Medidas do 25, e volvo a recarcar, o que se fai é o seguinte, vou non explicar, porque é moi sinxelo, xa o dixen, teñen que ceder o 50% da enerxía aos promotores obrigatoriamente ás empresas co dediño máxico de Rueda Elixia, porque é discrecional absolutamente o texto legislativo, eso sí, a cambio, a coacción é pódoche autorizar parques eólicos fora de planificación territorial. O acabose, señor Lorenzo, o acabose. Veremos onde chega esa medida legislativa, porque evidentemente non é unha iniciativa de cesión obrigatoria para autoconsumo compartido social, senón para as empresas que Rueda Elixia de forma arbitraria. Eso é a realidade, señor Lorenzo. Por eso é matizable. Señor Golpe, falaba das repotenciacións e dos incentivos públicos. Bueno, evidentemente, unha das medidas que se establecen nos fondos NES do Eixe de Transición Enerxética, precisamente os 15 proxectos que están sendo financiados polo IDAE e polo MITECO de repotenciacións na nosa terra, levan 53 millóns de euros en inversións, porque evidentemente, se un promotor repotencia e inviste aquí, pois o mellor deixa de inviste na nosa comunidade autónoma, ou mellor, co que está pasando aquí en Galicia, evidentemente, con 70 parques eólicos suspendidos, pois vais a Aragón, ou Castilla e León, ou Castilla-La Mancha, como de feito está facendo as empresas e os promotores en Galicia e as industrias, señor Lorenzo, porque o que hai é inseguridade xurídica, improvisacións, sen planificación e sen estrategia, sen pensar. Eso que está pasando. Eso sí, no acordo do Consello da Xunta da semana pasada, o señor Rueda hablaba desas repotenciacións, o extracto do Consello dos 9 parques eólicos voluntarios de repotenciación, en letra pequeniña aparecía 53 millóns financiados polo Goberno de España. É dicir, que os anuncios eran repotenciacións voluntarias financiadas íntegramente polo Goberno de España. Esa é a realidade, aparecía en pequeniño, pode comprobalo.
As socialistas de Galicia temos unha política, estrategia rigurosa, solventes, fitos, obxectivos definidos no noso programa e tamén na nosa ponencia marco. É clave a enerxía, a transición enerxética e, sobre todo, a industria sostible verde no noso país. Claro que apostamos tamén pola industria. Temos ambición renovable e apostamos en reservas polas comunidades enerxéticas en toda a súa extensión. Non é óbice apoiar a empresas e tamén apoiar autoconsumo social. Non é incompatible, señor Lorenzo. Como decía, mentres tanto, a estrategia do Goberno galego vai de bandazo en bandazo. Non hai unha política eólica e de transición enerxética recoñecida no noso país. Teñen a todos os actores cabreados. A todos, absolutamente a todos. E na Lei de Recursos de Galicia potencian o autoconsumo industrial. As nosas emendas parciais foron rexeitadas de cheo, que falaba de toda esa potencialidade de comunidades enerxéticas rexeitadas. É certo que o INEGA subvenciona as comunidades enerxéticas locais, o tema do asesoramento técnico, as OTCs, para construir esas comunidades futuras enerxéticas. Teñen financiación do IDAE, tamén do MITECO, de fondos europeos, hai que dicilo. Pero no Goberno galego non hai ambición, non hai esa colaboración efectiva de proactividade, de gobernar, de coller o toro polos cornos. Non hai, subvencionan e que os concellos queden solos, nas OTCs, quen as vai a manter. O INEGA, que bueno, está sendo desmantelado, señor Lorenzo. Non sei que pensan os empregados públicos, falaba hoxe do tema dos prezos dos empregados públicos, da Consellería de Economía e Industria do INEGA, cando a política enerxética dos nosos recursos naturais está sendo sustituída por unha sociedade público-privada dun chiringuito onde a Xunta ten un 30% do capital público, pero non hai control público, non hai control do corazón público. Hai un desmantelamento e unha privatización do aproveitamento de nosos recursos naturais. E, señor Golpe, no equilibrio está a mesura. Evidentemente, non se poden colocar detrás da pancarta, soprar e sorber, que sabe que é unha frase que me gusta moito definir, porque todo vai unido por un mismo fío conductor. O Pacto Verde Europeo, a descarbonización, a potenciación das renovables, todo vai unido. O tema das comunidades enerxéticas, temos que os partidos políticos con representación neste Parlamento empezarnos a mollar. Hai que mollarse, non valen medias tintas. E remato como comecei. Fagamos realidade as locucións máxicas. Autoconsumo e empoderamento comunitario. Respecto ás emendas, perdón, vamos a aceptar o punto 4 da emenda do BNG de Engádega, o punto 5 non, porque lle recalco que ese Real Decreto está en tramitación, establece ampliación de distancia para os núcleos de poboación de menos de 50.000 habitantes, precisamente para evitar o despoboamento, o tema da loita contra o despoboamento. O Real Decreto está en tramitación, pero de 2021 o vixente, é dicir que temos normativa, señor Lorenzo, temos normativa de comunidades enerxéticas e autoconsumo compartido. E respecto á emenda de Engade de sustitución do PP, non a vamos a aceptar, porque presenten a súa propia iniciativa, é todo de sustitución. É todo de sustitución, o mesmo modus operandi. Sempre fai o mesmo na Comisión Sexta, aquí no Pleno, emenda de sustitución, e sobre todo porque as competencias son vosas. Moitas gracias. Logo xa nos